A segunda edición do foro As mulleres que opinan son perigosas reunirá a 15 mulleres columnistas profesionais do xornalismo e da escritura de diferentes xeracións e perfís que reflexionarán sobre a realidade deste sector en España. O foro deste ano xurde dunha necesidade, da pura necesidade que nos expresaron as ponentes que acudiron ao ano pasado de atopar un espazo onde as mulleres xornalistas, e especialmente as mulleres que exercen a opinión, pois podan compartir, debatir, visibilizar o seu traballo. E tamén da necesidade que tiña o público pois de atoparse con estas mulleres, e de atopalas, e de poder falar con elas, e de poder escoitalas. A presidenta da Deputación de Pontevedra recalcou que o ano pasado o encontro foi todo un éxito, xa que non quedou reducido a unha iniciativa local, senón que se estendeu ao territorio nacional. Ni máis ni menos que 21 millóns de impactos en Twitter. 21 millóns de impactos en Twitter. Hai algunha cuestión que teña acontecido, e non están a acontecer cousas, que teña este impacto? Isto que significa? Isto significa que as cousas que teñen que ver coa igualdade, co 52% da poboación, interésame moito. Este ano quíxose abordar o feminismo desde diferentes puntos de vista, incluindo a colaboración de mulleres que exercen a opinión no ámbito do deporte e dende a perspectiva das mulleres negras. No cartel tampouco podían faltar referentes e veteranas da nosa terra. Isto é a porta que abre o que vai acontecer o 8 de marzo, exactamente igual que aconteceu o ano pasado. Isto foi a porta, e se abriu a porta, e por esa porta logo entraron máis de 5 millóns de persoas que saíron ás rúas. O obxectivo destas xornadas é visibilizar o traballo das mulleres nos medios de comunicación e darlles o recoñecemento que a día de hoxe non teñen. A entrada para todas as charlas do encontro será libre ata completar aforo, pero se alguén quere reservar unha butaca poderá facelo a través da web da Deputación de Pontevedra.